Sexan benvidos a esta nova edición de Contrastes, o penúltimo programa desta tempada. Logo iremos de vacacións e voltaremos alá polo mes de setembro. E hoxe para falar de política e particularmente de novo da situación devenida dende hai unas semanas, casi nada, pero hai que ver como pasou o tempo e cantas cousas sucederon dende a moción de censura. E de aquelo precisamente ven a cuestión sucesoria no Partido Popular. E precisamente hoxe estamos aquí para falar da decisión que adoptou Núñez Feijóo e das consecuencias que terán tanto en Galicia como no resto de España e que vai pasar dentro do Partido Popular. Así que imos facer algo que, insisto, pírranos os xornalistas, que chamase periodismo ficción ou política ficción, como queiran. Estamos aquí con 4 xornalistas de prestixio, responsables de outras tantas publicacións. Comenzo por esta banda presentando a Miguel Ángel Rodríguez. Como estás, Miguel Ángel? Como estades? Benvido unha vez máis, director de Diario de Pontevedra. De director a director. José Pereira, que tal, como estás? Benvido. Moi ben, moitas gracias. Director de Diario de Arousa. Por esta banda temos outros dous responsables de sendos medios de comunicación. Pontevedra Viva, medio digital que dirixe Ramiro Espiño. Como estás, Ramiro? Benvido. Teño a sensación de que non saíches, nin ti, nin eu. Quedeime aquí dentro da semana pasada. Do sete, quedamos. E finalmente, tamén repite, Cristian Casares. Como estás, Cristian? Benvido. Delegado da Voz de Galicia. Con eles imos falar precisamente do que aconteceu esta semana e do que está a acontecer. Hoxe mesmo, ás 2 da tarde, pechábase o plazo de presentación de precandidatos e chegábamos aos 7 candidatos para ir no proceso precisamente electivo que derivará. Agardamos na elección do vindeiro líder ou lideresa do Partido Popular Español. E non estará en esa parrilla de saída, non estará Alberto Núñez Feijóo, como todos vostedes saben. A decisión de Feijóo, empezo por esta banda, Miguel, José, sorprendeuvos despois de tantísimo tempo de facer, e sobre todo nós, os xornalistas, tantísimas cábalas sobre que marcharía a Madrid, deixaría a Galicia, era a grande oportunidade. Sorprendeuche ou non? A min particularmente sí, é dicir, eu era dos que pensaba que desta iba, dos que pensaba que ademais era probablemente a mellor baza que tiña o Partido Popular para reconducir unha situación que non é para nada sinxela, non? Pero bueno, supoño que hai non unha, senón moitas razóns que o levaron a tomar esa decisión que non se esperaba tanto, pero que algúns dentro xa atisbaban como máis que posible, non? E a min, desde logo, sí me sorprende. Desas razóns falamos de seguido, pero así, na rolda inicial de toma de contacto. José, a ti sorprendeuche? A min sí, porque eu penso que ao principio xa estaba prácticamente collendo a maleta para ir a Madrid, de feito pesos pesados estilo Cospedal, Margallos anunciaran que iban a ir con el pois a morte, pero a medida que pasaron os días, non sei se foi polas noticias que iba collendo de dentro do partido, pois foi botándose para atrás e ao final pois quedouse en Galicia. Sorprendeume, sí, a forma de anuncialo, porque parecía que se iba e despois se quedaba de repente, non? Certo, a escenografía, Cristian, da posta en, digamos, da comunicación, da posta en público, da súa decisión, en algún medio de convención eu estaba seguindo pola Sexta e facía zapping e mirábalo pola TVG, na Sexta, con moita gracia, Mamen Mendizábal decía, parece unha boda, semellaba unha boda, non? Unha boda destas de verán, verdad? Co cascadeiras blancas fora, etc. Agardábamos un sí e foi un non. Foi un non, sí, o que eu tamén o agardaba, non vou a ser aquí xogar a que teña ningún tipo de información privilexiada, porque eu creo que se a tiña moi contadas persoas. Conforme o escenario, sí, e o discurso que fixo un tanto enrevesado, pois eu creo que o fixo deliberadamente, pois tampouco para pecharse portas de aquí a 2 anos ou cando toque, si volve terse que ver na tesitura. Entón, bueno, é verdad, en algunha cadena de decisión, bueno, pois xa conectaremos cando diga algo, decían. Claro. Pero, bueno, el tuvo que fiar o seu discurso dese xeito para que, bueno, non sexa preso da hemeroteca o día de mañán e teña un non moi rotundo no seu discurso. O que tivo é a garantía, e foi así, efectivamente, de que, ademais de que a Galega fixo
unha conexión especial que abría os informativos que a esa hora concretamente a Sexta 4 concretamente estaban a desenrolarse. E logo, claro, por suposto, algún canal temático de información, como 24 horas. Sorprendeuche ou non a decisión de Alberto Núñez Feijóo, Ramiro? A mí non me sorprendeu a decisión, quizá o que me sorprendeu foi a posta en escena, non daba a sensación como se houberan dúas decisións posibles e o escenario estuvera preparado para calquera delas según o que surgira na última hora. Non parecía moi pensable que para anunciar que non se iba fixera semexante parafernalia, non? E, sin embargo, bueno, pois ao final, de feito, o seu discurso estuvo plagado de ahora vou, ahora non vou, ahora parece que sí, ahora parece que non, ata que por fin xa o dixen. Arreesou. Xa o dixen. Entón, libereime de todo isto. Eu penso que máis que sorprendeu-nos aos xornalistas, a opinión pública e demais, lle sorprendeu a máis de un compañeiro de partido e, sobre todo, a máis de un aspirante á sucesión, que non o esperaba. Sí, sí. Había certas caras de estupefacción e sorpresa. Foi un discurso cun doble tinte, non? Un tinte marianista, polo do ambiguo, non? Da retórica que empregaba, e fraguiano tamén, polo que tivo de emotivo, de vaguas, tal. Foi unha mistura perfecta. Algún día se saberá, supoño, o que había escrito nesas follas, neses folios, que xusto cando chega e sube o atril, entrégalle Alberto Pazos, que é un home moi perto de Feijóo, do aparato do Partido Popular de Galicia, que ten estado aquí, neste plató, en varias ocasións, defendendo precisamente as teses do Partido Popular, en temas peliagudos, como a P9 e outros, e que probablemente sexa quen de saber perfectamente o que había aí. E se se confirma precisamente esa tese moi interesante de un discurso preparado en doble sentido, o para sí ou para non, e que quedaba por desvelar xusto nese intre. Perde ou gana? Ou gaña? Quen perde e quen gaña máis? Feijóo, Galicia, o Partido Popular? Quen perde? Quen gaña? Ca decisión de Feijóo, falo. Vamos a ver, eu creo que clarísimamente o feito de que Feijóo siga liderando o que xa lidera e electoralmente valle tamén, unha boísima noticia para o Partido Popular de Galicia. Entre outras cousas, porque o que non estaba resolto era que iba a pasar despois de Feijóo. Por tanto, penso que, ademais, desmonta, desarma o discurso da oposición dun xeito radical. A oposición estaba absolutamente preparada para a marcha de Feijóo no argumentario e para nada preparada para cando se quedara. De feito, as primeiras reaccións dos grupos políticos notanse que son moi forzadas, casi non sabían que decir. Perde o partido a nivel nacional? Eso non o teño tan claro. O partido ten que reconstruirse baixo un novo liderado, ese novo liderado teno que construir a propia militancia respaldando a quen considere oportuno, e agora, bueno, temos un abano de 7 nomes posibles que supoño que cara ao Congreso reduciránse fundamentalmente a 2, a 2 mulleres, que supoño que serán as que lideren as 2 opcións, as 2 miradas posibles do futuro do Partido Popular. Logo pregunto sobre ese particular, pero coido que Pablo Casado terá algo máis que decir tamén. Non digo que ao mesmo nivel, pero que probablemente sexa quen de desnivelar ao mellor a balanza nun senso ou un outro. Quen gaña e quen perde máis ca decisión de Alberto Núñez Feijóo, José? Eu penso que gaña claramente o Partido Popular de Galicia. O Partido Popular de Galicia está moi polarizado pola figura de Alberto Núñez Feijóo. De feito, as campañas son Feijóo 09, Feijóo número do ano que sean as eleccións. A derradeira foi así. máis que incluso que as siglas do propio partido. Entonces, realmente aí quen perdería sería o Partido Popular de Galicia, porque neste momento visible, digamos, non hai un líder que lle poida facer media sombra a Feijóo. E despois, en canto ao partido a nivel nacional, penso que ten que pasar un tempo, estes 2 anos, un poquillo para que se organicen ben as cousas, e por que non, no 2020, el cumpre o seu compromiso con Galicia e despois dá o salto sendo candidato. Non ten por que ser o presidente do PP, pode ser o candidato. Queda por esclarecer si estamos ante un adeus ou simplemente un ata logo.
Eu estou pensando que estamos de momento non imos ver. Tamén vale, tamén vale, é moi galego. Penso sin dúbida que para min, por eso, a ver, todo o que estamos a falar aquí son lóxicamente especulacións, teorías, intuicións, chámede como queiras, pero non certezas, evidentemente, non? Eu penso que Feijóo estuvo esperando sobre todo a posibilidade de que poidera haber confrontación frontal entre os dous pesos pesados que se supoñían no goberno, que eran María Dolores de Cospedal e Soraya Sáenz de Santa María. No momento en que el tuvo a confirmación, porque foi unhas horas antes, de que as dúas se iban a presentar, dixo: aquí non pinto nada. Eso non o teño tan claro, De feito, Cospedal xa tiña máis ou menos anunciado que si Feijóo daba o paso, ela sumaríase. Sí, ti pensas máis ben, sospeitas máis ben, que unha das claves podería ser que, partindo de que Cospedal se aliase precisamente con Feijóo, que non querría Feijóo confrontar contra Soraya. Cecais. Vamos a ver, eu supoño que os días previos á toma da decisión foron días intensos de conversas moi habituais e moi frenéticas, digamos, con todas as varonías do partido e coas distintas sensibilidades do partido. Supoño que constatou alo menos dúas cousas. Unha é que, se se presenta, ten moitas posibilidades de ganar, e iso creo que non o dubida ninguén. Supoño que se se tivera presentado non estaríamos falando como estamos de 7 nombres para esa posible sucesión de Mariano Rajoy. E por outra parte, supoño que constatou tamén que, decir, ninguén chama neses días previos a presentación ou non da súa candidatura para decir teño ou non teño o teu apoio. Ademais, tes que explicar que é o que queres facer. En esa segunda parte, supoño que sí constatou tamén que non era nada fácil facer o plantexamento, alo menos inicial, ese gran titular de cambio, que non era nada fácil, e supoño que eso pesou tamén na súa decisión, porque non creo que desa ronda de chamadas pudese sacar a conclusión de que non o teño nada fácil, senón máis ben todo o contrario. O debate está aberto, podes intervir cando queirades. Cristian, pode haber outras razóns, outros motivos. Imos dividilo, se te parece, en dúas posibilidades. Públicos e notorios, e tamén privados, que evidentemente están ben sellados ca evolución recente da súa propia vida familiar personal, é pai dun fillo pequeniño, casou, en fin, ten a vida absolutamente arranxada, pola súa parte, pola parte da súa dona. E, ademais, razóns de índole máis, digamos, máis secredo, máis o famoso tema dos dosieres, etcétera, que están a manexar dende a oposición e que algún columnista común, amigo de unos cantos que estamos aquí, incluso dixo que viñan mandados desde Madrid por a xente de Soraya. Sí, bueno, eso forma parte ahora da... Sí, claro, política ficción. Do run que hai, non? Polo vencello que tuvo Soraya co tema do CNI, influenciado polo... O polo tema de Cifuentes. Influenciado polo desenlace do tema de Cifuentes. Eu lle sumaría, antes de entrar aí, se me permites, un elemento externo ao Partido Popular. É dicir, ahora xogan unhas bazas, obviamente, do xogo de forzas que hai internamente, pero, por outra banda, hai unha situación externa ao Partido Popular, que é a moción de censura, é un novo partido no goberno, que xoga tamén, pois, de alguna maneira, en contra daquele candidato do Partido Popular que saia de todo isto. Pois, parece ser que, bueno, Pedro Sánchez, de momento, pois, parece que vai con vento de cola, Ciudadanos ainda non se sabe moi ben que vai pasar, e o líder que saia do Partido Popular desta entente, pois o vai ter moi difícil. Probablemente para enfrontarse, non se sabe nunca, porque en política, como sabes, pode pasar calquera cousa a volta da semana que ven. Pero a un escenario pois difícil, con un Partido Socialista probablemente máis asentado no goberno, a ver o que sucede con Ciudadanos, que en todo caso lle comería tamén electorado, e pode salir daqui un líder que, bueno, que se enfrente a unha situación pois como a que tuvo Hernández Mancha no seu día, ou Jorge Bestringe, etcétera, etcétera. Entón, eso, supoño que tamén debería pesar a hora de tomar unha decisión destes. El gaña tempo. Feijóo gaña tempo, sobre todo. E tranquilidade. Sin embargo, hai un aspecto importante, que é dicir, pensade que hai moi pouco tempo, é dicir, hai 15 días,
Neste país, cando se falaba de política, se falaba fundamentalmente de Ciudadanos e de Podemos. Sí, da nova política. Exacto, e do fin do bipartidismo, o clarísimo fin do bipartidismo. Hoxe, se está volvendo a falar do Partido Popular e do Partido Socialista, un porque goberna e outro porque xa fixo esa demandadísima catarse e, bueno, ao menos o está en elo, e pode remontar o bono. Por lo tanto, eu tamén o miro en clave de oportunidade, é dicir, eses dous partidos que tiñan moito terreo perdido, teñen unha oportunidade, un pola vía do goberno e outro pola vía da recomposición, da renovación, da reformulación, de volver a cobrar ese protagonismo. Agora, é dicir, quen ten o discurso máis complexo é, por un lado, Ciudadanos, e, por outro lado, un Podemos que a súa única baza electoral real é que lle vaya mal o Partido Socialista. Por lo tanto, vai a complicar, na medida de que poda, o goberno, o desenrolo do goberno do Partido Socialista. Por tanto, hai un panorama que ten mudado moitísimo e eu o miro en clave de oportunidade. Sí, porque hai unha situación casi contradictoria, porque efectivamente quen asuma o liderazgo do Partido Popular vai ter que lidiar ademais con situaciones moi complexas e as devenidas, por exemplo, da tremenda vaga de xuizos e sentenzas pendentes de casos de corrupción, de unha parte. Pero, curiosamente, non podemos esquecer que segue sendo a forza política mayoritaria con asento no Congreso dos Diputados, é dicir, a forza que ten máis escanos. Sí, E con maioría no Senado. Sí, e con maioría absoluta no Senado. Sí. E máis militancia, etc. Pasa que deste Congreso pode pasar que salga o partido fortalecido ou que non sexa así, que queden resquemores, que queden divisións. Non hai que esquecer que a volta da esquina temos unhas eleccións municipais que moita xente, o maior que é do Partido Popular, pode volver a aqueles partidos independientes que tanto costou ao partido pois devolver. Entonces, eso pode restar tamén poder nos concellos, eso retrotraería tamén o Partido Popular, sendo ideolóxicamente, digamos, o partido con máis apoios. Aunque supoño que precisamente o mandato que ten que sair do Congreso xustamente o contrario, claro, o de a reunificación, non? Eu tema dos dosieres, o que decíamos antes, soame a política ficción, non? En calquera caso. Pode habelos, pode habelos, pero que non saben son simplemente os que os teñan se é que existen, non? Pero, a ver, sí que é verdade que posiblemente Feijóo haya valorado unha cousa importante, non? O feito de perder o goberno do Estado implica unha serie de axustes a nivel de cargos de designación directa, digamos, do partido, non? Que van a ser en algúns casos dolorosos. Hai moita xente que leva moito tempo pois ubicada en posicións de mando, de dirección, de xerencia, remunerados, etcétera, que eso se termina. Entón, hai que facer un proceso de alguna maneira doloroso, non? E que hai que tomar medidas que non van a contentar a todos, evidentemente. Eso vai a significar un problema de tipo interno para manter a paz interna do partido, a paz social, non? Dos afiliados, dos mandos intermedios, de todo isto. E por outro lado, o que te decías, Eugenio, de as sucesivas sentencias da Gürtel que faltan todavía por vir e que hai que lidiar con elas. Eu sitúo un pouco no horizonte que posiblemente Feijóo haya pensado, xuño de 2020, eleccións xerais supoñendo que Pedro Sánchez consiga agotar a legislatura, que non está claro. En ese caso, o Partido Popular creo que ten claro que posiblemente, na situación actual, e se volven a salir máis sentencias da Gürtel e demais, vai ser moi difícil revalidar unha maioría, polo menos unha maioría de goberno, non? Conseguila. Setembro, outubro, máis ou menos do mismo 2020, eleccións autonómicas en Galicia. Feijóo non está. Feijóo non perde as eleccións xerais, e volvemos a facer política ficción, pero o Partido Popular si as perde. E Feijóo, en 2020, concurre por cuarta vez e volve a gañar as eleccións autonómicas de Galicia. Feijóo, vencedor, postúlase ou o partido reclama para que el recompoña ou refunde, que é outra opción, do Partido Popular, libre, digamos, xa de todos os escándalos da corrupción, das sentencias da Gürtel que hayan saído, porque se supón que de aquí a lá todo eso
habrá quedado xa en tempo pasado. Si, se supone que en 2 anos deberían de ter saído a meirande parte desas sentenzas. Sí, pero eso creo que non cuadra un pouco co discurso que dixo el outro día, ¿no? Porque dixo que non se vai para Madrid porque o seu compromiso... O que non cuadraría serían as datas, dame a sensación, non? Se te presentas para as autonómicas e gañas ti como candidato, realmente estás asumindo un compromiso co electorado. Sería a primeira vez que un discurso político se cambia a mitad de carreira? Non sería a primeira vez, pero neste caso é a coherencia o que el anuncia para non irse, ¿no? Digamos, o argumento de peso é que el di que adquiriu un compromiso cos galegos. Sí, pero el dice eso, pero si realmente eso fora... Sempre dixo, o meu compromiso é ata 2020. Hasta 2020, sí. Pero se te presentas, no, como candidato, queda un pouco extraño que 2 meses despois... Pero aí os tempos xogan ao seu favor. Claro, o compromiso con España me demanda. As eleccións xerais, por calendario, tocan antes que as eleccións autonómicas. Por tanto, el vai poder resolver esa dúbida antes de que teña que dar o paso de decir, repito, non. Si realmente é sempre no suposto de que chegáramos ao fin da presente legislatura, que está por ver. Que en calquera caso, si ese fora realmente o seu argumento de peso para decidir non ir a Madrid, non estaría barallando a posibilidade de vou ou non vou. O sea, eso tería que telo claro dende o principio, dende o primeiro día, decir, no, señores, eu me debo a Galicia, é o meu compromiso con Galicia, e daqui non me movo hasta 2020. O feito de que o estuvera sopesando significa que, de alguna maneira, el estuvo valorando pros e contras. Bueno, pois mira, o compromiso de Galicia sí, pero é máis importante o compromiso co Estado, e teño que asumilo. E logo, isto que evidentemente é un imprevisto, porque esta moción de censura triunfadora pois non nos la imaginábamos hai moi pouco tempo. Quen imaginaba que hoxe estaría o señor Rajoy no rexistro da propiedade? Cambia tamén esas prioridades no Partido Popular de Galicia, porque o Partido Popular de Galicia, como antes decíamos, non ten resolta a sucesión de Feijóo. E a moi corto plazo, é dicir, en cuestión de semanas, ten que haber unha crise de goberno e cambiar a lo menos 2 consellerías. Todo eso está sin resolver. Bueno, evidentemente esas consultas que el fixo a título personal por toda España pesaron, pero probablemente tamén pesara o que ia pasar no Partido Popular de Galicia, porque unha mala imaxe despois de Alberto Núñez Feijóo para o Partido Popular de Galicia destrúe tamén a propia imaxe política. Probablemente por iso frotábase as mans a oposición. Porque estaba ante un escenario absolutamente, absolutamente anticipado de algo que moitas veces se dixo, pero que non chegaba, e estivemos a piques de que chegara. Probablemente sexa tamén unha das claves, que non tivera aínda resolta a ecuación da súa propia sucesión, non? E nesas últimas horas desas apretadísimas conversas, houbo tamén movimentos no Partido Popular de Galicia, é dicir, o propio Baltar dixo públicamente que se postulaba como un posible reconquistador do partido en Galicia. Por tanto, as espadas non estaban gardadas, estaban no alto. E probablemente eso tamén, non sei en que medida, pero tivera influído. Por certo, estamos a ver, en algún momento están a pincharnos dende realización imaxes precisamente do acto, do outro día no ACE de Santiago de Compostela, dese xardín. E chamoume, precisamente, a hora que dice Baltar, chamoume moitísimo a atención as colocacións de algún deles, particularmente a colocación de Baltar, porque non estaba o carón da voceira do Partido Popular na Deputación de Lugo, non, estaba en unha posición máis, digamos, sobranceira. O carón de Alfonso Rueda, Pedro Puy, que están teóricamente chamados... Probablemente tiveran colocados os presidentes provinciais máis ou menos xuntos. De algún xeito. Sí, pode ser, non digo que non, pero claro, moita casualidade, moita casualidade. Alguén me dixo, eu non o sei, pero bueno, como isto é política ficción, podémolo contar. Pódese contar. Que o remate da decisión, que como decíamos, sorprendeu a moitos dos ali presentes, alguén achegouse a Baltar, alguén, digamos, do entorno máis directo de Baltar, acercouse a Baltar cunha cara de preguntar, bueno, e isto non era o que estaba previsto. E Baltar contestoulle, insisto, según me dicen, contestoulle dicendo, tranquilos, hai que esperar. Hai que esperar. A modiño. Moi significativo. A modiño. Imos á publicidade, rematamos así este primeiro bloque de contrastes de hoxe. Estamos falando de Feijóo dixo non.
preferiu quedar en Galicia. E ábrese, a partir de aquí, un escenario de moitas posibilidades, tanto a nivel autonómico como a nivel nacional. Diso seguimos falando aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas, a volta da publicidade. Ata agora mesmo. Entramos, polo tanto, neste segundo bloque de Contrastes, hoxe falando a propósito da decisión que adoptou Alberto Núñez Feijóo, queda en Galicia, non vai para Madrid, non entra na carreira pola sucesión de Mariano Rajoy, na que se atopan finalmente ata 7 candidatos. Algúns deles de máis peso que outros, logo falamos precisamente tamén desa derivada e de outras que ten o asunto sucesorio no Partido Popular, pero estamos ao punto de arranque, está polarizado, concentrado na figura do presidente da Xunta de Galicia e a súa decisión. Por certo, imos ver o que dende as rúas pensan os cidadáns a propósito da decisión de Alberto Núñez Feijóo. E a continuación pregunto aos 4 xornalistas responsables de medios de comunicación que hoxe están aquí con nós. Recordo que trátase de Miguel Ángel Rodríguez, director de Diario de Pontevedra, José Pereira, director de Diario de Arousa, Ramiro Espiño, responsable director de Pontevedra Viva, e Cristian Casares, delegado de La Voz de Galicia. Todos eles están analizando precisamente as diferentes claves que hai en torno a este asunto. E como percibiu a rúa, os cidadáns, a decisión de Alberto Núñez Feijóo? Imos ver. En principio, yo no lo veo que se haya retirado, ha dejado como una medio puerta abierta. Y también lo puedo entender pues porque se han presentado demasiados y a lo mejor eso no es bueno, más vale mantener lo que tiene ahora hasta que se clarifique un poco la cosa en el PP. Yo creo que hace bien que no se nos vaya de Galicia, déjalo aquí, allá hay mucho jaleo, déjalo en Galicia. Non sei, supoño que sería porque vale máis pájaro en mano que ciento volando. Yo creo que por estrategia, claramente. Si fue buena o mala la estrategia, no sé, lo que sé es que es respetable. Acaba de formar hace poco una familia, tiene un niño pequeño, Galicia le interesa, o sea que yo en ese aspecto creo que vamos, me merece todo el respeto lo que él decida. A mí muy buena, no esperaba otra cosa, la verdad. Creo que es el mejor sitio donde puede estar y que sería perder un poquito de imagen, tirar hacia Madrid, abarcar un poco más, con lo cual para mí encantada con la decisión. Pues nada, que ha sido una pena, pero bueno, si tenía compromiso con Galicia, pues está muy bien, a mí me parece muy bien la actitud que ha tomado y ya está. Muy listo, muy inteligente, porque sabe que hay una marejada en el PP en Madrid y él no se va a mojar, él se presentará más adelante, que eso está clarísimo. Bueno, dá a sensación de que, en xeral, a xente captou a mensaxe e incluso xa tivo tempo de tirar as súas propias conclusións. Entre outras, por exemplo, coincidindo con algúns dos xornalistas que están aquí hoxe con nós, que non é un adeus, é un atálogo, ou como decía Ramiro Espiño, un imos ver, non? Más ou menos, non? Por tanto, isto levaría a pensar, e pregunto aos 4 xornalistas que están aquí con nós hoxe, manexou ben a cuestión da comunicación. É dicir, o relato, que chamamos agora tantas veces a propósito de conflictos como o catalán, etc., neste caso, o relato Feijóo dá a sensación, Miguel Ángel, que manexou perfectamente a hora de contactar, digamos, captar a atención dos cidadáns galegos. A min pareceume moi prudente o xeito no que foi comunicando o que en cada momento quixo comunicar. O digo porque foi, sen dúbida, o elemento político do Partido Popular máis buscado en toda España. 2 semanas, sí. Durante semana e pico, e en todo momento mantivo un discurso absolutamente prudente, non? É dicir, non está convocado o Congreso, dixo primeiro, unha vez que se convocou, dixo, hai un plazo, vamos a darlle tempo a ese plazo, e logo foi el mesmo el que dixo, entre o luns e o mércores, anunciarei cal é a miña decisión. Por tanto, bueno, o fixo ademais o martes, é dicir, xusto no punto central, e nese sentido foi moitísimo máis prudente, digo, que outros personaxes do Partido Popular que antes incluso de convocarse ao Congreso xa estaban anticipando quen debería presentarse, quen non, e incluso voluntades propias por presentarse, non? A partir de aí hai 2 conclusións que salen na enquisa que parecen moi interesantes. Unha é a do factor
personal, absolutamente personal, como pai de familia, como novo recente pai de familia, que, bueno, algo que é pouco comentado respecto do criterio absolutamente político, pero que, sen dúbida, tivo, penso que tivo máis peso importancia, específico. exacto, máis importancia da que pensamos. E logo a segunda consecuencia que decíamos antes de que isto non é un adeus, é dicir, isto é un eu non vou agora, veremos cando me chamedes, que é o que digo. Claro. Home, creo que todos sabemos que se algo ten Alberto Núñez Feijóo é que é moi celoso da súa intimidade personal e familiar en este caso, non? Entón, me refiro que el sabemos que en ningún momento fixo mención á súa situación familiar, nin ao fillo, nin nada deso, o sea, manexou, penso que bastante ben os tempos. Primeiro, sacou un rédito publicitario propio, personal, penso que moi importante, para que a súa imaxe saíra potenciada xa non en Galicia, que o conhecemos todos, non? Senón no resto de España. Alberto Núñez Feijóo non cabe dúbida que foi, digamos, a estrela nos días posteriores a Rajoy. O sea, chegaba a Madrid, ao Congreso, a reunións e demais, e todas as cámaras, absolutamente todo o mundo perseguía unha palabra de Alberto Núñez Feijóo, intentaba analizar a ver o que pensaba, si iba a ser, si non iba a ser. Eso a él, lóxicamente, lle dá un rédito de imaxe. E, sobre todo, esa prudencia da que si fixo gala despois para, mentras outros ao millor pecaron de pardillos políticamente falando, polo seu desexo de chegar máis rápido que ninguén á liña de meta, el supo estar aí nunha posición ambigua que lle permiteu ao millor sopesar os apoios cos que contaba en caso de decidir a dar o paso ou as dificultades que podía ter e os inconvintes, sobre todo polo tema de non ter resolta a sucesión en Galicia. É dicir, se vou a Madrid a levar paus e o galiñeiro se malborota en Galicia e perdemos tamén a Xunta, entonces sí que xa rematamos. En ese aspecto penso que, por encima de todo, a decisión de Núñez Feijóo eu me atrevería a calificala de intelixente. Manexou perfectamente o relato e cara, sobre todo, a opinión pública. Claramente, non há máis que ver a enquisa, ¿no? Pues todos os temas que estuvemos tratando, ¿no? Que se a familia, que si o amor por Galicia, o compromiso con Galicia, que si algunha señora que me pareceu que tiña ese acento que non era daqui, que decía, bueno, é unha pena que non veña, ¿no? Entón, bueno, o que decía Ramiro, pues el se coloca nun escaparate moi bon, manexa tamén moi ben os tempos durante estes días, e tanto é así que hasta que el fai o seu anuncio o martes, pois hasta entón as dúas principais contendientes, Soraya Sáez de Santa María e María Dolores Cospedal, non dan o paso. Si o fai antes algúns Pablo Casado e Margallo, basicamente. Margallo, pues, fai dicindo que, bueno, se fora Feijóo, pues el non, un pouco como contrapeso a Soraya Sáez. Entón, bueno, sí, el decía o tema da comunicación, despois de ter ganado, as veces que ten ganado eleccións e tal, pues, o ten bastante dominado. E el ahora se coloca, por eso decía ao principio, que, bueno, que gaña tempo para ordenar, primeiro, o seu proxecto político e tamén o seu proxecto personal, que non está escrito en ningún sitio que, inda que quede en Galicia, que se volva a presentar a unhas novas eleccións. Bueno, pues está por outra banda o seu proxecto personal, a súa familia, que, bueno, ninguén pode descartar que despois de ter tres exitosas vitorias, non decida optar por, digamos, unha carreira máis privada. Imos por aí, precisamente. Pensades que despois da comparecencia do luns, Alberto Núñez Feijóo está máis perto de presentarse de novo a unha cuarta tentativa de ser o presidente de Galicia, ou, como plantexa Cristian, estaríamos ante un posible adeus á actividade política e unha actividade privada? Moitas veces díxose que tiña incluso xugosas ofertas do sector privado. Que podería facer? Estamos falando de política ficción, sempre. Básicamente o que lle pede. Sí, evidentemente. Ose mismo no Parlamento, díxolle o portavoz socialista, que esperaba verlo moitos anos ali, o sea, que era unha mensaxe como dicindo que se vai a presentar para 2020. Pero bueno, eso forma parte, creo que, da estrategia. Sí, pero tamén pode ser unha mensaxe a Leiceaga como dicindo, te quedan 2 días. Sí, porque un pouco menos que lle dixo que... Claro. Sí que é certo que era unha figura política perfecta para a situación que conxunturalmente ten o Partido Popular a nivel nacional agora mesmo. Claro que... Porque, basicamente, hai dous tipos de vós políticos.
os vos políticos que gañan eleccións e os vos políticos que, sendo vos, non gañan eleccións. E logo hai políticos que, pola súa configuración política de pensamento, estética incluso, están por riba da marca. En Pontevedra temos un caso arrepiante, con Lores, e políticos que son, digamos, concebidos sempre dentro da marca e condicionados pola marca. Neste momento o Partido Popular necesita un político que sepa gañar eleccións e un político que sepa manterse ao marxe da marca para reconducir a situación, a mensaxe, todas esas cousas que fan falta nun proceso de catarse profunda, como ten que vivir agora o Partido Popular. Por tanto, perden probablemente o que millor representa eses valores que tanto van necesitar agora. Dos 7 que agora temos con posibilidade de facerse coas rendas do Partido Popular, penso que non hai ningún que teña esas señas de identidade, esos valores tan claramente definidos como Feijóo. E isto é un problema para o Partido Popular. Sí, logo falamos precisamente dos 7 e das súas posibilidades. Perdón, Ramiro. Que teña o carisma necesario para aglutinar a todo o partido, a todas as correntes internas que pode ter o partido. Aí Feijóo ten unha experiencia, porque Feijóo, cando tomou o liderato do Partido Popular en Galicia, foi pos-Fraga, e eso, aquí, con toda a rede que tiña Fraga, era moi difícil. Sí, José, pero a eso me refiro, que precisamente de todos os outros candidatos que ten ahora mismo o Partido Popular, Feijóo aparte, non vexo a ninguén que reúna esas condicións capaces de decir, eu teño un paraguas, co cual, debaixo dese paraguas imos todos. Que ademais todos teñen a posibilidade de ser contestados en algún aspecto da súa actividade política. Alberto Núñez Feijóo non. Non, porque é un político que gaña, é un político que goberna, e non se pode decir que a economía galega vaya arrepiantemente mal, e logo, dentro do partido, pois, o partido en Galicia non deu problemas ata agora. O único nular que é o que se lle está achacando sempre a Alberto Núñez Feijóo é a famosa foto con Marcial Dorado. O sea, fora de aí non atopou a oposición ningún outro sitio por donde, digamos, meterlle dente, non a toda agora. Ahora, con respecto á pregunta que facía Eugenio ao principio de si se presentará a un cuarto mandato en Galicia ou non. Estamos ante antesala de unha cuarta candidatura ou antesala de unha dousa política? Eu diría, facendo de galego, que o que somos, ademais, e me encanta, depende. Depende. Se vai a depender, dentro do meu punto de vista, de algo moi importante, que son as datas en que se faga as seguintes eleccións xerais. Se esas eleccións xerais se anticipan, é moi posible que Alberto Núñez Feijóo non repita en Galicia, porque aí será o momento del de dar o salto nacional. Unhas municipais que poden precipitalo todo. En función de como sexan os resultados, tanto o Partido Socialista pode adiantar as eleccións xerais, como o propio Feijóo pode adiantar as autonómicas. E despois sí dar o salto definitivo a Madrid. De todos os xeitos, eu quero deixar para o final precisamente o debate sobre os 7 que agora están na liorta de ser o sucesor ou a sucesora de Rajoy, pero por tomar un aspecto do que decías agora, algún de vos cree que si gana Cospedal ou gana Soraya ou gana Pablo Casado, non vai ser o póster electoral nas vindeiras eleccións xerais? Posiblemente. Es que estou absolutamente persuadido. Pero tamén estou absolutamente seguro que se vai estrelar calquera deles. Evidentemente. E aí está a opción de Feijóo. Non terán nunca o mesmo tirón que tería hipotéticamente Alberto Núñez Feijóo. Pero tamén é certo outra cousa, e ti antes falabas deso. O que vaya a Madrid, neste caso hai 3 que son candidatos e xa están en Madrid e no aparato do partido, pero si un de provincias, neste caso, como é Alberto Núñez Feijóo, chega a Madrid, ten que facer unha limpia dentro desa organización tremenda. E probablemente ese sexa outro dos motivos que faga que teñas que meditar moito o que vas facer. Porque, evidentemente, hai moita xente, como ti decías antes, que está a soldo. Xente do aparato, xente, en fin, de toda a estructura de mando en Génova 13, etc. Hai que facer unha limpia de cuidado. Máxime con que está a caer con algunhas das sentencias judiciais pendentes. Pero con mellor parte da limpia yo fan as próximas sentencias da Gürtel. Probablemente. De forma automática. Pero hai un aparato que aínda controla sobre todo Dolores de Cospedal. Si tes a Dolores Cospedal de teu lado, bueno, pode ser unha cousa, se a tes enfrente, pode ser moi diferente. Penso. O Partido Popular vamos a decir, disciplinado
nalgúns momentos. Lembramos como Mariano Rajoy chegou a dirección do Partido Popular. Pero funcionaba o dedo. Claro, pero era o que menos posibilidades tiña. Sí, evidentemente. Era o que menos posibilidades tiña. Pero foi respetado dende o primeiro momento, incluso polos que perderon a oportunidade de liderar o partido. Por qué? Porque sabían que era a única oportunidade de todos de volver a ter goberno, de volver a ter posibilidades de cambiar as cousas, de repartir incluso o exercicio do poder. E eu creo que agora teñen todos que darse conta, perfecta conta, de que ou se fai así, ou é a perda de todos, ou é a perda de todos. É dicir, non hai posibilidade de, solo marchando do Partido Popular e facendo outra aventura política, podría alguén triunfar. Pero, en conxunto, o Partido Popular só ten unha posibilidade, que elexir con toda a batalla campal do mundo a quen lidera o partido e logo pechar filas. Non hai outra posibilidade. Estando de acordo contigo, o escenario que se abre no Partido Popular é único a toda agora, que a posibilidade, non, o feito prácticamente seguro de que vaya a haber unhas primarias. A toda agora o Partido Popular sempre funcionou por designación, hereditaria, digamos, non? O que estaba en calquer momento, Fraga, cando se retirou en Galicia, deixou designado que non iba a suceder. É a primeira vez que o Partido Popular, os seus militantes, van a ter que concurrir a unha especie de primarias, e que os aspirantes se van a ter que ver sometidos tamén a un exercicio de diálogo, de negociación entre eles, posiblemente de pactos, que ao mesmo tempo que aunan familias por un lado, tamén crean problemas, diferencias polo outro, non? Porque pola súa propia historia, ao Partido Popular quizás sexa o partido que máis lle está costando adaptarse aos novos tempos da política. É dicir, os novos tempos da política van pola vía do pacto, pola vía do diálogo, pola vía do multipartidismo e non do bipartidismo, e o Partido Popular non estaba preparado para ese escenario, tense que preparar. E o que pase neste Congreso tamén vai a ir por aí, é dicir, isto vai de pactos, isto vai de diálogo e isto vai de acordos, e senón... Enseguida volveremos no último bloque deste Contrastes por aí, preguntarei as vosas opinións sobre candidatos e favoritos dentro desa carreira sucesoria. Pero antes, por pechar o tema Galicia, o tema Alberto Núñez Feijóo, preguntaba, non tivo oportunidade de contestar finalmente José Pereira, ti pensas que está máis perto de volver a presentarse unha cuarta ocasión ou máis perto de decir chao, adeus, vou a outras cousas, a miña vida, ou a Madrid, ou que sexa? Que pensas? Todo dependerá de como quede este Congreso Nacional do PP. E despois como decía Miguel, das espadas que están en alto en Galicia, si se baixan ou non, e si é capaz de buscar a alguén de confianza, que non haxa despois traicións, etcétera, que poida sucedelo ser un bo cartel electoral. Senón, penso que xa diría adeus definitivamente, se quedaría en Galicia. De feito, as súas manifestacións desde que anunciou van nesa liña. O que pasa que, claro, tamén estou con Ramiro, depende. Bueno, pero despois da comparecencia do luns, a vista do que decía a xente na rúa, Cristian, a sensación que dá é que tería chupado presentarse a un novo mandato. E probablemente tería moitísimas posibilidades de gañar. De gañar, sí. Outra cousa é que tuveras posibilidades de reeditar unha maioría absoluta como... Evidentemente, non falei deso, claro que sí. E eu creo que eso pesará moito a hora de calcular a decisión por aquilo da biografía política que eu quere deixar detrás. Claro. Unha cousa ter tres maiorías absolutas, o que dicía Miguel, unha economía razonablemente axeitada, un país en enormísimas diferencias, e outra cousa é que el estea disposto a empañar ese legado cunha legislatura difícil, digamos, si tuviera que recurrir a un pacto de goberno con outra forza. Escravo, por exemplo, de Ciudadanos, e que chegara. Sí, por eso podría ser bastante factible. As maiorías absolutas son por moi poucos diputados, entón non é que el estea asentado sobre que lle sobren 10, fan falta os que teñe fan falta. O que
O que pasa é que en Galicia, a diferencia de outros puntos do Estado, que Ciudadanos pois parece que dou un estirón, non? Gañou presencia nas institucións, en Galicia non lle vexo esa posibilidade, polo menos tan real, tan certa. Non sei como estará a fichaxe de Javier Guerra, pero terán que... Entre outras cousas por falta de liderado, precisamente. Porque a xente necesita ver a un líder, alguén, un proxecto serio a quen votar. E Ciudadanos en Galicia, evidentemente, polo menos a toda agora, non o ten. Entonces, Alberto Núñez Feijóo sabe, penso que sabe, que para volver a gobernar unha cuarta legislatura en Galicia precisa unha maioría absoluta, porque a posibilidade de pactos con Marea, co BNG, co Partido Socialista a nivel Xunta de Galicia ten no máis que complicado. Entón, podelle pasar o mismo que lle pasou a Fraga. Gañou as eleccións, pero quedou fora, sin goberno. Entón, é algo a valorar, non? Isto por 30 euros, que creo que é a tarifa, tens que invitar a pitonisa suiza de Lugo a que nos faga aquí unha liorta ben... A mesa ahora creo que vai ter tempo libre. Teño a sensación de que vai quedar sin chollo, precisamente, si pensaba eu mesmo. Por certo, e como sería a sucesión de Feijóo? Claro, estamos ante algo que agora sí é absoluta política ficción, porque si este debate fora Feijóo dixo sí e agora que vai pasar, evidentemente tería moitísimo máis fuste. Pero o que é evidente é que el ven de un proceso de relevo a Fraga perante non foron exactamente primarias, pero bueno, foi mediante compromisarios na, digamos, unha carreira na que inicialmente estaban 4. Logo quedaron finalmente 2, que foron el e Barreiro, o que é voceiro no Senado. Que pasaría aquí en Galicia? Pensades que faría como fixo Rajoy, que sen dúbida, independentemente de outras cousas, está a comportarse como un auténtico cabaleiro neste asunto, apartándose de todo, ou manexaría o dedo, como é tradicional dentro do Partido Popular? Que pensades? Bueno, primeiro, Mariano Rajoy non dá o paso. Ocurre algo no Parlamento que lle obriga a dar un paso. Non, pero digo apartarse e deixar que outros tomen o relevo. Vamos a ver, eu creo que Mariano Rajoy, que ten a posibilidade de argumentar con moitísima solvencia a súa xestión no goberno, é unha persona que ten moi difícil argumentar a súa xestión dentro do Partido Popular. Non ten posibilidade de zafarse das críticas que teñen moitísimo sentido das cousas que lle pasaron ao Partido Popular e de como reaccionou o Partido Popular ás cousas que lle pasaron. Por tanto, fixo o que tiña que facer. Claro, entón, que ou como debe actuar Feijóo? Bueno, pues, no caso galego. Feijóo ten por resolver esa etapa de sucesión no Partido Popular de Galicia. Ata agora non deu mostras de que teña os mesmos síntomas que Mariano Rajoy. É dicir, eu creo que Alberto Núñez Feijóo é unha persona que decide, e que decide prácticamente todo o que lle pasa ao Partido Popular aquí en Galicia. Por tanto, seguindo esa pauta de comportamento, cabe pensar que, de algún xeito, vai a intervir directamente no que vai a ser o proceso da súa propia sucesión. Pero todo isto non ten sentido se non há lugar á sucesión, e iso é o que precisamente non está resolto. Está claro. José? Penso que tería que haber unha especie de primarias como vai haber agora a nivel nacional, ¿no? Porque unha vez que sentas este precedente por primeira vez, resultaría saudable. Claro, resultaría despois incorporados os estatutos. Claro, entonces, tería que facelo así. Despois el evidentemente influiría. Estaría por detrás e se indirectamente apoia a un candidato en concreto, evidentemente, pois, ese sería o sucesor, por decirlo así. Non sería un dedo, pero serían moitos votos encamiñados por aí. Pregunto agora en esta banda, pero ambos os dous tedes algún sospeitoso desa? Todos. Vale, é por aquí. Moitos queren, non todos poden, evidentemente. Eu penso que se hai un investimento feito en imaxe hacia a figura de algún posible sucesor, o primeiro na carreira, evidentemente, está claro, é Alfonso Rueda, porque é o home máis coñecido a nivel xeral pola opinión pública en Galicia. Creo que se fai unha enquisa, hoxe en día, pois Baltar coñecen en Ourense, Pui na súa casa,
e pouco máis, non? Ahora, o problema é a ambición que poidan ter todos esos aspirantes que se creen con méritos suficientes, eu non os nego, para suceder a Rajoy. Pero, evidentemente, si se vai a Feijóo, si se vai a facer valer precisamente ese investimento en imaxe, está claro que o candidato número 1 é Alfonso Rueda. Ti que pensas? Que ten pensado este asunto o deixará aberto, fará unha fórmula Rajoy? Tan pensado, ainda que tuvera, non o tiña tan atado, quer dicir, por eso tamén debeu pesar bastante a hora de tomar esta decisión que tomou... De non ir a Madrid. De non ir a Madrid. Bueno, os sospeitosos que dicías, os habituales, non? Pois, eso é o que hai. Conforme ao método digital, pois dependerá moito do éxito que teña este novo experimento no que está metido o PP a nivel nacional. Si desto, oye, sale unha nova líder ou un líder, oye, se poñen todos detrás a la orden e non hai puñaladas traperas por detrás, nin nuevas familias, ao menos de cara ao electorado, pois, a mellor é un método a implementar donde, lóxicamente, logo Feijóo terá as súas preferencias. Bueno, aí coincido con Miguel Ángel, non fará o que fixo Rajoy, estará, digamos, entre bambalinas, se acaso... Si está dentro do ámbito do goberno galego a posible sucesión, a mí non me cabe duda que o perfil de Alfonso Rueda é o que máis pode asemellarse polo carácter político que ten, que non o teñen outros, a esa posible sucesión, pero non ten por que estar no ámbito do goberno. É dicir, Ana Pastor podría ser unha sucesora estupenda, que podería ganar unhas primarias con relativa facilidade, non? E logo sonabase que iba a ir agora para estas e non... E logo están as baronías territoriais. De seguido, en contrastes, retomamos por aquí e falamos de quen pode gañar o xuizo destes 4 xornalistas que hoxe temos con nós a carreira sucesoria de Mariano Rajoy ao frente do Partido Popular. Ata agora mesmo. E seguimos en Contrastes, Canal Rías Baixas, entramos no último, no derradeiro bloque do programa de hoxe que estamos a dedicar a valorar, a analizar as razóns polas que finalmente Alberto Núñez Feijóo decide quedar en Galicia, non marchar a Madrid e non entrar na carreira sucesoria de Rajoy ao frente do Partido Popular a nivel nacional. Un partido que actualmente é o partido que ten máis militantes no Estado español. E precisamente un dos llamados semilleiros, uno dos, en fin, grandes polos de concentración de militantes é a Comunidade Autónoma de Galicia, onde precisamente o Partido Popular é presidido polo mesmo que preside a Xunta, é dicir, Alberto Núñez Feijóo. Que vai facer Alberto Núñez Feijóo? Preguntamos aos nosos 4 xornalistas de hoxe, convidados para debatir precisamente sobre este e outros asuntos que nos ocupan hoxe aquí en Contrastes. Miguel Ángel Rodríguez, Diario de Pontevedra, José Pereira, Diario de Arousa, Ramiro Espiño, Pontevedra Viva, Cristian Casares, La Voz de Galicia. Pensades que Feijóo ten un preferido, unha preferida, que vai decantarse por alguén ou vai manter unha posición de neutralidade? Que pensades, Miguel? Pois supoño que creo que sí, que ten unha preferencia clara e definida dentro dos candidatos que ahora mesmo son xa públicos, non? Pero supoño que si pensamos na prudencia coa que actuou ata ahora, máis ou menos esa será a súa pauta de comportamento e no seu momento, no momento procedimental oportuno, no que el calcule que é o momento máis adecuado, hará algún sinal decantándose por aquel proxecto, non tanto pola persona, senón polo proxecto de cambio que lle parezca máis convinte para o Partido Popular. É unha das voces máis autorizadas do partido, por tanto, sabe que o que el diga vai marcar unha tendencia, veremos si definitiva ou non, pero si unha tendencia importante dentro do Partido Popular. E supoño que manexará os temas. Claro, pero lidera o terceiro graneiro de votos precisamente de militantes que ten dereito, bueno, hai que cumprir que estar o día no pago das cuotas e darse de alta, creo, nunha especie de rexistro, pero bueno, son trámites, en fin, sinxelos, dá a sensación de que
o que marque Galicia vai influir notablemente ao mesmo tempo que Valencia e Madrid, que son as tres comunidades onde hai máis militancia do Partido Popular. Sospeitas hacia o cara a quen pode decantarse Alberto Núñez Feijóo nesa carreira sucesoria? Soraya, Cospedal, Pablo Casado, Margallo. E non cito os outros porque penso que non. Eu penso que hasta o último momento estou con Miguel, vai a manter a prudencia, a equidistancia, e en todo caso pois anunciará proxectos, se decantará por quen manteña máis unido o partido e todo iso. Si vemos entre os que se presentan que hubo candidatas que sopesaron a súa presentación a decisión de Feijóo, pois ao mellor pensa que pode ir por aí o apoio de Galicia, pero bueno, hasta o último momento seguro que non se vai a saber. Ti non dis, pero eu digo, Cospedal. E ti pensas o mesmo, Miguel? Bueno, é certo que Cospedal ten dito ela mesma que no caso de que Feijóo tivese dado paso, ela sumaríase... E Margallo foron os máis claros. Tamén Margallo. A candidatura de Feijóo. Margallo penso que ten un resentimento cuasi persoal contra Soraya Sáenz de Santamaría e el mesmo recoñeceu que eu me presento precisamente para estar fronte á candidatura de Soraya. Bueno, cabería pensar que está máis próximo ao xeito de pensar de Cospedal que de Soraya, pero insisto, eu penso que agora é o momento da explicación de como cada quen quere retomar o pulso do Partido Popular, será despois de escoitar esas propostas e esas decisións de futuro cando Feijóo fale se é que ao final ten pensado falar. Que pensades que vai apoiar Alberto Núñez Feijóo se é que toma partido por alguén nesa carreira sucesoria? Por filias ou por fobias? Evidentemente que ten o seu candidato preferido, eso pásanos a todos, non? Outra cousa é que o diga. Eu penso que non o vai a decir, penso que se vai a manter nunha postura de neutralidade e de exquisitez para precisamente non verse comprometido no futuro nin do partido nin da dirección que salga, porque senón a súa posición sería incómoda tamén. Incluso comprometido por haber apoiado a alguén que non sai. O sea, verse despois enfrente coa dirección nacional do teu propio partido, non? Eso sí que comprometería o seu futuro dentro de 1 ano, 2 anos, 3 anos, se decide en algún momento dar o salto a Madrid, non? Eu penso que non o vai a decir, aínda que outra cousa é que, evidentemente, a nivel interno, nos seus cauces polos que manexa o partido en Galicia, pois faga chegar as instruccións oportunas de imos apoiar esta candidatura ou esta outra. En este aspecto, penso que precisamente tamén, como decía antes, por filias ou por fobias, penso que vai apostar máis por Soraya que por ninguén. Cristian? Sou da idea de que se está máis perto de alguén é de Cospedal polas propias manifestacións un tanto vagas que el mismo fixo que, si isto mal, non era tampouco o momento de facer grandes... Si era momento de facer cambios no partido, pero, non recordo exactamente como fora o asunto, pero que dixera que as estructuras tampouco entrar como un elefante nunha cacharrería. E iso solo lle podría afectar a Cospedal en tanto que actual secretaria xeral. Soraya é unha muller que está ahora mismo unha diputada rasa, non outra cousa, e que ten, pois, falando de fobias, ten moitas no partido. É verdad que Cospedal tamén as ten, pero ela mantén... Que manexa máis información de todos eles. Pero a información, dosieres desmontan dosieres, como se suele decir. Entón, sí, manexa información. Outra cousa que esta muller, cando se vai ao CNI tamén, ou pode levar unha maleta para casa. É dicir, entón, isto, forma parte dos mentideros, estas cousas que gustan tanto non que lle chaman os cenáculos de Madrid. Pois eso, e Feijóo que fará? Pois cos votos do Partido Popular de Galicia, que tampouco son del todos. Aí haberá que ver... Estamos partindo de que si Feijóo toma posición ten unha influenza sobre os votantes do Partido Popular que son os militantes, pero é evidente que logo cada quen é dono dos seus... Ten habido moitas sorpresas, empezando polo propio Rajoy, cando daban por fulminado no Congreso de Valencia, el ali faría as súas cousas,
e o apoyaron. O mismo con Zapatero, que xogou un papel moi importante Pepe Blanco, pois aquí, obviamente, isto é política, ninguén se presenta ali como se presenta a unha cena con amigos, van cos deberes feitos. O que faga Feijóo por aí polo medio, pois, como dice Miguel Ángel, dependerá do que suceda un pouco na campaña destas novas primarias. Pero eu sí creo que está obligado a falar, correxídeme se non é así, pero eu creo que os militantes non van a poder votar directamente o candidato, van a elexir compromisarios que van a levar... Primeiro votan, e logo, no mesmo proceso, votan e ao mesmo tempo elixen compromisarios. Ao mesmo tempo. Iso é unha novidade, porque ata agora non... Na mesma data que é o 5 de xullo, se mal non me lembro. Claro. Bueno, o que digo, como responsable do partido en Galicia, como persoa que pudo estar na ronda de candidatos e tal, sería, penso, casi unha falta de respeto á súa militancia non servir de guía, de pensamento, porque calquera militante do Partido Popular que teña que tomar unha decisión, supoño que lle gustaría saber o que pensa esa persoa, que é a persoa supostamente máis respetada dentro do Partido Popular de Galicia, para tomar a súa propia decisión personal. Por tanto, eu penso que en certa medida, ou en grande medida, está obligado a razonar coa súa militancia o que pense. Pero por eso decía que probablemente teña, empezando polo que decía Eugenio, unha opinión agora mesmo formada, e outra cosa que digo, que poñas tú antes sobre a mesa, é dicir, non a pode formular agora como suposto guía hasta que vexa un pouco como se establecen as forzas que entre estes 7 ou 3 ou 2. Bueno, de momento 7. Pechada ás 2 da tarde a fiestra do rexistro de precandidatos, 7 son os presentados, evidentemente dos 7, 4 son os que concentran toda a atención, ambas as dúas mulleres, Soraya e Dolores de Cospedal, Soraya Sáenz de Santa María e Dolores de Cospedal, Pablo Casado e Margallo, o ex-ministro de Asuntos Exteriores. E logo hai 3 que podemos claramente tildar de comparsas, meros comparsas. O que parece evidente é que estamos ante unha situación tan novedosa como sorprendente. Tamén, por certo, para os cidadáns que nas rúas de Pontevedra, preguntados sobre o particular, sorprendeunos que xa teñen máis menos unha idea clara de quen pode gañar neste proceso sucesorio do Partido Popular. Pois supoño que será, Soraya, por lo que din a prensa. Pues no lo tengo pensado, porque yo era Feijóo y ahora no sabemos. Cospedal, quizá, sí. Para mí que es la presidenta del Congreso. Sáenz de Santa María, claramente. El más fuerte, no sé, la que no me gusta nada es Cospedal y ¿cómo se llama? Margallo, ¿no? Me parece que es. Ese me parece un señor bastante interesante. Pablo Casado. Cospedal, por decir algo. Sacando a Margallo, creo que ninguno. Una mujer, hay 2, pues una de ellas. Por decir un nombre, yo creo que el chaval el joven, como es Casado. Con Cospedal, fenomenal. Xa ven, a xente vai tomando tamén conciencia, opinión, vai formándose opinión. Non sei se entre eles hai ou non militantes do Partido Popular que votarán no vindeiro 5 de xullo, que é a data concretamente elexida no proceso para convocar os militantes a realizar esa votación. Queda claro na enquiso que decías ti, Eugenio, que os outros 3 son comparsas. Non, son meros comparsas, está clarísimo. Non, ninguén, evidentemente, pásanos a nós. É dicir, se aquí alguén manifesta públicamente que coñecía de antemán a Ballo ou al outro, eu non teña ni idea, vamos, ni a máis remota idea. Non deixa de ser curioso, é dicir, se hai un partido... E o concelleiro este de Valencia que saiu agora, non? Se hai un partido dos clásicos que adoita a respetar e a darlle moito peso específico ás baronías, é o Partido Popular. Sin dúbida. E é curioso que nesta contienda os 4 nomes principais, non, que coincido contigo, que son, bueno, sobre os que os xira ao resultado final.
saen do entorno, do núcleo de Mariano Rajoy, ou ben do goberno, ou ben orgánicamente no partido. Non hai baronías territoriais verdadeiras concurrindo a este proceso. Habría que preguntarse por qué. É dicir, por qué isto parece que se diluye entre os próximos, os acólitos, como queramos chamar, a Mariano Rajoy. Claro, aí está. É dicir, onde están eses baróns territoriais a hora de marcar rumbo no partido. Cecais, estemos a piques de ver ou coñecer posicionamientos logo en comunidades autónomas. Do mesmo xeito que preguntaba aos catro si pensabades que Feijóo ia ou non a decantarse por alguén, do mesmo xeito, hoxe, Íñigo de la Serna, exministro, exalcalde de Santander, referente, supoño, do Partido Popular en Cantabria, dixo que él públicamente apoia a Soraya. Supoño que pode ocurrir que empecen ese tipo de movimentos a nivel nacional. Castilla-La Mancha parece claro que vai apoiar a Cospedal. Non sei que fará Andalucía, non sei que pasará en Valencia, que é moi importante tamén o que decidan os valenciáns pola nutrida militancia que ten o Partido Popular nesa comunidade. Pero vos, que pensades? Que imos asistir a chegada dos 7 a data de 5 de xullo votando ou de aquí a entón asistiremos a posibles alianzas e a retirada particularmente dos que podemos chamar claramente comparsas? Decir, os dous escenarios son perfectamente posibles. Eu penso que non, que vai haber un agrupamento de candidatos, de candidaturas ou de proxectos, ao fin e ao cabo. Supoño, sempre dentro da política ficción, a que nos invitas a facer, que a contienda vai se concentrar fundamentalmente entre Soraya Sáenz de Santamaría e Dolores de Cospedal, as súas enemigas íntimas, con posiblemente Pablo Casado de gran árbitro intermedio, máis que Margallo, Pablo Casado, porque representa un efecto de novidade, de nova linguaxe no Partido Popular, cun cargo, ademais, que lle dá moito protagonismo, que o de portavoz, posiblemente teña moito seguimento o que el faga, se é que fai un movimento de aproximación ou de integración con calquera das dúas candidaturas. Parece claro que Casado estaría chamado incluso a ter un protagonismo aínda maior se non fora precisamente pola, imos decirlo así, rareza do seu máster e a investigación judicial que está aínda aberta, pendente da resposta do Congreso. Con respecto á candidatura de Margallo, eu creo que é un erro político, non só de Margallo, sino de calquera que adopte esa postura, de non ir a favor de, sino ir en contra de. Margallo adoptou a actitude, dicir, eu vou para ir contra esta persona, non vou para intentar facer algo. Vai de freo dos sorallos. Claro, entonces, eu penso que iso é un erro. A xente non é tonta, os militantes do Partido Popular, calquer votante de calquer partido, esas cousas valoras moito. Entón, eu, dende logo, como votante dun partido, o que sexa, prefiro que me digan cales son os teus proxectos, cal é o teu, que queres facer, cal é o teu programa, non me digas, non, é que eu vou contra aquel. Ir contra... digamos, de marketing político para facer evidente que Soraya se creou moitos enemigos dentro do Partido Popular. E iso é o único que ele quere por encima da mesa. Ninguén, ou eu non o dubido, que en canto poda alinearse con Cospedal o fará, en canto sume os poucos votos ou os votos que lle poda aportar a candidatura, máis que nada por non dividir aos oponentes da propia Soraya Sáenz de Santamaría. Entón, el que fai con este paso, ademais como é un tertuliano bastante asiduo nas televisións, pois o que fai é, dice, oi, cuidado, que esta señora non ten esa cara de boa que ten, non é o seu verdadeiro espírito. Entón, el, unha vez que pon eso sobre a mesa, xa está, xa fixo o seu traballo. Non creo que este agora facendo un gran... Sí, pero eso non chega ao final. Eso con respecto ao que decíamos da posibilidade de patos e demais, eu non vexo a Margallo precisamente nunha pugna final a chegar ás urnas. Claro, non, pero con retirarse xa o ten feito. É dicir, se eu me retiro e, oye, lo mío para Cospedal. E ademais hai outro factor, José, que non podemos esquecer. Margallo ten 73 anos.
Falar de renovación con... Claro, falar de renovación con un señor de 73 anos que ten a cabeza moi ben amoblada, fala moi ben, é un chollo, ademais, para os xornalistas e para as tertulias, evidentemente, porque non é habitual que un exministro do Partido Popular fale como fala él, ¿no? Independentemente do que pense de cada quen. Pero non semella que falemos razonablemente, verdade, de renovación. Pero claro, a mesma pregunta cabería facela tendo en conta que os tres principais candidatos, e ambas as dúas mulleres íntimas enemigas, non son precisamente novas no exercicio de política e de cargos públicos na administración e dentro do Partido Popular. E hai precisamente onde probablemente voto de menos que haxa máis aló do que supón Pablo Casado, realmente alguén que digas, bueno, é un proxecto novo, hai renovación. Realmente non o hai, o único que, digamos, que ten un discurso novo é Pablo Casado, pero está, ahora, moi lastrado polo tema este. Imos ver cuánto de lastrado está. Porque está todos os días agora aí. Entonces, eu que penso que Pablo Casado, pois, estilo Pedro Sánchez, dixo que iba a coller o coche, que iba a recorrer toda España, falando con militantes e tal, penso que no último instante vai a apoiar, digamos, a mellor opción para asegurarse unha saída digna. Entonces quedarían, e Margallo tamén apoiaría a Cospedal, quedaría a pugna entre ambas as dúas. Soraya, vamos, decíase de Rajoy que Rajoy pois que deixaba pasar, que non actuaba, pero precisamente quen non deixaba pasar e quen actuaba e quen poñía a cara e quen discutía e quen pelexaba era Soraya. Por eso ten... E quen negociaba por detrás. E quen negociaba por detrás. Entonces, aí Soraya sí creou unha serie de, ao tomar decisións drásticas en algúns casos, pois crea unha serie de, digamos, non enemigos, pero sí contrincantes descontentos, etc. E Cospedal ten a ventaxe, por decirlo así, de que, ao ser secretario de organización do partido, ou secretario xeral, pois iba recorrendo municipios, comunidades, etc., os congresos, clausurando, falando con xente, entón ten aí un nivel de coñecemento entre a militancia un pouquiño maior que Soraya e co handicap a Soraya deso, que se comía os marróns, por decirlo así, do goberno. Todos isto hai que reflexar, hai un déficit de partida neste taboleiro de xogo, que é o elemento precisamente da renovación. Que non hai. Exactamente, é dicir, pensade que hai... A renovación era Feijóo. Claro, pensade que hai moi pouco tempo grandes voces do partido con moito peso no Partido Popular falaban da necesidade dunha refundación do partido. Dificilmente van a ofrecer un aspecto parecido ao que podería considerarse unha refundación ideolóxica, ao menos. Precisamente con motivo do dificilmente poderán representar eso as persoas que conduciron o partido. Pablo Casado é o elemento máis novo? Bueno, ou non, é dicir, era o portavoz. O vicesecretario de Comunicación, exactamente. Era o portavoz da ideoloxía marianista. É dicir, lle guste ou non lle guste, eso é o que representaba, non? Por tanto, ese exercicio de muda, de novedade que terán que facer calquera dos 4 importantes no caso de ganar é importantísimo. Non existe un elemento externo que aporte esa renovación, que era xustamente o que representaba Feijóo cos valores que decíamos antes, un tipo que sabe ganar eleccións, un tipo que está por riba da marca, un tipo que pode darlle un pulo novo ao partido prácticamente dende o primeiro minuto. Eso non o van a poder facer calquera dos casos. Pero precisamente o non estar Feijóo, aquí o escenario que se plantexa é moi diferente, non? Porque normalmente en política as revolucións, as refundacións, as novidades nos partidos suelen vir sempre despois de perder unhas eleccións. Dende a oposición. As refundacións e as renovacións total dun partido se fai dende a oposición, dirásme, claro, un partido, pero sí, pero non. É un escenario absolutamente novo en España, porque non se deu nunca. Se está na oposición, pero habendo ganado unhas eleccións. Entonces, posiblemente, a verdadeira refundación do Partido Popular, as caras novas que poidan vir, sexa Feijóo ou calquer outro mirlo blanco que poda aparecer, terá que vir despois de que, nas próximas eleccións, o Partido Popular ou non, vai a saber, pero presumiblemente se poida pegar un golpe gordo, perda as eleccións, alguén saque máis diputados que el, entonces sí que digas, bueno, ahora sí que hai que dar paso a xente nova, porque así foi como chegou, entón, así chegou Zapatero ao PSOE. Xente nova é que non teña nada que ver nada que ver co aparato anterior, claro. Que é o que está realmente o Partido Popular que lle foi perder. Ten que a persoa que vean, sea Cospedal, sea Soraya ou Pablo Casado,
ou Margallo, se me apuras. Ten que facer unha limpa importante que non haxa ninguén que teña nada que ver coa corrupción. Sona complicado cando estamos a falar de algún deles que está incluso nos famosos papéis de Bárcenas, por exemplo. Por exemplo. E que, ademais, implícitamente, que calquera destos 4 personaxes sexan os que reconduzcan ideolóxicamente, formalmente, o Partido Popular, non deixa de ter implícito, como digo, a mensaxe de que era Mariano o tapón. Era Mariano o tapón, non xa estábamos aí. Agora que non está Mariano xa podemos facer o tal. Claro, ese mensaxe é duro de dixerir tamén, para unha grande parte da militancia. Cristian? Bueno, a ver se Milo Blanco vai ser un dos outros 3. Non, a sensación que teño, imos rematando, porque quedan 2 minutos e medio nada máis para concluir este contraste de hoxe. A sensación que obteño, que acado escoitándos, é que, de algún xeito, estamos... Non temos claro nada. Non. Fixémolo bastante ben, non. Ia por outro lado. A sensación que teño é que estamos ante unha solución meramente transitoria. Bueno, sí, eso que... E non definitiva, porque dá a sensación que non resultará creíble unha mensaxe de renovación con calquera dos 4 grandes... O cal dalle todo o sentido que decíamos ao principio de Feijóo, non? Claro, que o de Feijóo non é un adeus, pode ser un ata logo. Claro, pero estamos falando tamén desde a experiencia do que sucedeu en outros partidos nesta tesitura. Aí retomo o que dixo Miguel Ángel ao principio, que o Partido Popular é un partido especialísimo, é dicir, tampouco que Mariano Rajoy fora a renovación de Aznar, ministro de todos os ministerios, e vas ti, e alea foi. Tampouco é que aquelo fora super novedoso. Pero co paso do tempo foi apartando a todos. Sí, foi nos apartando. O cal non quere decir que si Soraya ou María Dolores de Cospedal ou o propio Pablo Casado acaban saindo ben airosos daqui, que o partido non estea despois detrás e que o poda seguir con eles, gañen, perdan ou empaten. Se gaña o Partido Popular eleccións, vale. Se perde as derrotas... Sí, bueno, Mariano Rajoy perdeu 2, non? Antes de conseguir a terceira... Estivo aquí, ata o Congreso de Valencia. Correcto. E salvoulle logo a cara Feijóo en Galicia. Por eso digo que o carácter ao que nos ten acostumbrado o Partido Popular hasta agora, vale que a situación política é nova, vale que son novos tempos, pero, bueno, é distinta a que, por exemplo, adotou o PSOE, que, bueno, foi o campeón das primarias con resultados moi dispares. En segundos, será unha solución transitoria ou definitiva, Ramiro Espiño? Transitoria, sin dúbida. Agardando a posibilidade de Feijóo que ti manexabas desde o principio. Miguel, para rematar. Probablemente transitoria, pero veremos rapidísimamente nos primeiros meses de comportamento da nova executiva, sexa cal sexa, veremos se van cara a un rumbo ou cara a outro, cara a un rumbo transitorio ou definitivo. Pechas ti, José. Eu penso que é transitorio e todo xirará en torno ao que decida Feijóo no 2020 noutra escenografía destas. Co cal, probablemente na vindeira tempada de contrastes teremos que falar de novo do que pense facer o señor Feijóo. Xa decían Tipecol que cerraban sempre así. A próxima semana falaremos do goberno. Pois sí, falaban moi ben, ademais. Grazas aos 4 por estar aquí con nós, por este exercicio de periodismo política ficción, que tan agradable resulta, e agardo, sobre todo, agora en serio, que déramos, e penso que demos moitas claves para que vostedes saquen a súa propia conclusión, que é realmente o importante. Ante os sinais do meu productor de que estamos fora de tempo, rematamos xa. Boas noites, ata a vindeira semana.